Os veciños da Marquesa levan máis de 9 meses agardando polo remate das obras de instalación da rede de abastecemento de auga. Os traballos supuxeron o levantamento dos viais para o soterramento das tubaxes e dende aquela o firme aínda non foi mellorado, presentando a día de hoxe un estado de deterioro importante. O Partido Socialista local faise eco de novo desta situación, exixíndolle ao equipo de goberno unha solución urxente ao problema. E non é lícito que os veciños, despois de pagar religiosamente esta obra, pois se encontren 8 meses sin a finalización do mesmo. É dicir, para cobrar sí que se fixo de forma eficiente, pero para rematar a obra pois vemos que están con disculpas continuas con ese mensaje de que o terreno ten que asfaltar. Si accededes á Marquesa veredes claramente que no primer tramo pois o terreno asentou rapidamente, pero no último tramo pois parece que o terreno pois tarda en asentar. E a sensación que ten a veciñanza é esa doble velocidade na execución da obra na propia Marquesa. Para os socialistas o importante non é facer anuncios, como segundo eles acostuma a facer o equipo de goberno, senón cumprir cos compromisos adquiridos no seu día, dando solución aos problemas reais que demanda a veciñanza. Non podemos estar xoando ca necesidade urxente de crear rede de abastecemento cos veciños e creemos que existe e que debe existir outro modelo e o vimos defendendo ao longo desta legislatura. É incomprensible que en 2026 o contrato de xestión integral do ciclo de auga pois estea sin rematar. É incomprensible que despois de casi un ano, cando falamos da Comisión de Seguimento do ciclo integral da auga, pois estea sin convocar. Estas son as cuestións que lle temos que explicar á veciñanza e estas son as cuestións que mellorarían seguramente esa rede de abastecemento que tanto é necesaria no noso concello.